Ábrennos as portas dunha casa en Ceán. Ergueuse nun pequeno terreo moi regular do Val Miñor en Nigrán. A partir dunha bella casa tradicional de estrutura sinxela ao pé dunha laranxeira, o arquitecto Xosé Varela xerou unha nova vivenda unifamiliar. O primeiro volume é o Persistente, que é un volume, un prisma de granito coa coberta a dúas aguas de tella do país, respetando os ocos que tiña e abrindo algún máis por unha cadencia de luz que existía. Un segundo elemento que é o máis transparente, o máis permeable, que sería parte do que é o salón, que une ese volume inicial con o terceiro volume, que é o elemento de formigón armado, que digamos é o que ten máis superficie de vivenda pola necesidade do programa familiar, digamos. Respetaronse os vellos materiais da antiga casa, pero o granito vira en formigón na nova edificación revestida de madeira. Revitalízanse os materiais tradicionais, pero prefírense os novos para as novas solucións. Que creo que os materiais tradicionais hai que respetalos e saber empregalos, e nunca malinterpretalos, que moitas veces é o que se fai, por desgracia. A madeira de tratamento exterior, digamos, é a que forra todo, dende o chan, todo o porche, dá a volta cara a parte traseira da vivenda. E os cesteiros son os que quedan con esa textura da propia madeira, non? É un xogo de materiais. Fiestras de distintos tamaños para espazos de distintos usos, tradicionais na bella casa, amplas nos territorios comuns. Quere preservar intimidade en áreas privativas como os dormitorios e asegurar a paisaxe aos seus moradores, pero tamén mostrar a vivenda dende o exterior. Eu penso que as casas, as vivendas, miran hacia fora, e tamén é viceversa, é dicir, ti podes mirar a través das vivendas. O que pasa é que non ten que ter o mesmo significado unha cousa que a outra. Nas miñas costas temos o que é un gran ollo que corresponde a subida entre a planta baixa e a planta superior, que ten unha orientación que fai que a vivenda, digamos, teña como unha especie de faro, de luz de faro, non? Dende toda a zona. No interior a casa está pingada de enseños sutís, como esta porta que pecha dous espazos. Ten unha ampla sala e comedor, varios dormitorios, sala de xogos pros cativos e unha primeira vivenda dunha familia con rapaces. A casa en Ceán de Xosé Varela vende a cadar un premio Grande Area no Colexio de Arquitectos de Vigo.